Casta dos celtas, desperta a xiña, ergue do fango da escravitú, patria de alma, teus ceibes cantos enchen o mundo de norte a sur. Dos meus pasados bendita terra, nai amorosa da miña nai, creva as cadeas que te asoballan e tingue a croa da libertad. Cantai galegos, o himno xigante dos povos libres, dos povos grandes. Cantai, galegos, a idea santea da independenza da nosa patria. Os de Castela son castelaos, os de Galiza galegos son. Pero non somos, como españoles, nin eles amos, nin servos nós. Das costas bravas de Finisterre, as trasdouradas beiras do Cid, ruxen os berros de guerra e morte contra os tiranos do meu país. Ártabros forte, feros brigantes, sombras queridas doutras edades, prestade alentos os que batallan por esa meiga pequena patria. Decir os seus nomes tamén e o que ides a ler. Eu son Ángela e eu son San. Hai unha terra lonxe da nosa, como ela verde, como ela fermosa, onde os labregos, cultivadores, foron escravos dos seus señores, e ahora libres, desheredados, van en camiño de ser vingados. Irlanda, a illa, perla dos mares, e a doce terra dos meus cantares, terra de altivos, fortes colones, onde indas servos, hoxe xa donos. Ergue, labrego, érguete, anda, como en Irlanda, como en Irlanda. Moi ben. Alfredo Brañas, na súa obra de 1944, sempre en Galicia. O movemento literario segue avante, exaltando a personalidade galega. E de súpeto xorde un home extraordinario, Alfredo Brañas. Este gran patriota dalle á cuestión galega un pulo trascendental co seu libro El regionalismo, 1889, no que se concreta por primeira vez en doutrina política xa nacionalista as vagas aspiracións sentimentais do pobo galego. O mesmo Brañas, nun discurso de apertura de curso na Universidade de Santiago, 1892, condensa en 16 puntos todo un programa de goberno galego, o máis avanzado que rexistra o movimento autonomista en España. Compre decir que Alfredo Brañas foi a Barcelona cando Prat de la Riba aínda era un estudante, e según confesión pública dos vellos catalanistas, as conferencias de Brañas abriron luces á cuestión catalana, sempre en Galiza, terceira edición, Madrid, 1980. Desde que o pé dos olivos de Dina enterrarche vin, eu non sei por que me lembro da miña patria infeliz. Ti na cova, ela esquecida de todos, triste de min, cantándoche os teus cantares, choro por ela e por ti. A víspera de San Xoán. Lector, si fores galego, excuso decirche xa que vou a facer a historia da costume popular que se refire aos barullos da víspora de San Xoán. Vou a cantar ese idilio deste feiticeiro chan que nos fai soñar cos deus e ao mesmo tempo lembrar os 12 anos da infancia que non esquecen xamais. Que noite aquela, xa na montaña o noval, xa nas florestas sombrías, xa na beiriña do mar, nas brisas envoltas van, como arrecenden os prados, e os grilos se oyen cantar, como a lodas chimeneas, o lume, o fume, refindo vai, como chían as cigarras, camiño do Castañar, que andía entre o misillo e a lo de Pinar, como repinten os ecos, as griterías dos cans, como cantan as rapazas e os mozos que acuruxados dan. Que pasa nesta terriña? Que pasa? Que ha de pasar? Esta noite tan garlida, esta noite de San Xoán, a noite das aventuras, dos lumes do rebundar, dos antelades das bruxas, dos escometros do brán, das misteriosas cosellas, das verbenas para brindar, das parrandas pola vila e, en fin, desa festa ideal en que encerraron os usos do povo da miña nai, libre e solto noutros tempos, triste escravo no lugar. Povo da esta noite un berro de libertad. Ainda que luce menos estar aquí, pero
estamos tamén ben protegidos. Sería tamén importante estar aí ao lado da escultura de César Lombera, que ademais falleceu hai un mes aproximadamente, e ademais ten obra bastante significativa en Galicia. Ademais desta escultura, tamén ten na Alameda de Santiago as Marías, que supoño que moitos de vós que xa saberedes de quen é, e tamén ten esculturas en Pontevedra e tamén na mesma Alameda de Santiago. Esta escultura que fomos pergeñando co autor, fíxose no ano 2005, e aquí están algúns dos bocetos, que este foi un dos bocetos que fixo Lombera, imitando esta foto, que é unha das imaxes clásicas de Alfredo Brañas Menéndez. A lectura dos textos, non sei se as collechedes vos ou vos las escolleron, pero desde logo eu creo que é moi significativo todo o que aquí estamos a escoitar. Pensemos que Alfredo Brañas morreu tal día como hoxe hai 125 anos. E en aquel momento as teorías do nacionalismo, do galeguismo, aínda estaban por desenvolver. E foi el un dos promotores precisamente de todo ese corpo teórico que hoxe é o galeguismo e o nacionalismo en este país. Escoitamos palabras como liberdade, como patria, como seguir exemplos de outros territorios como Irlanda, que se convertiron tamén en países independientes en aquel momento, e destes poemarios podemos sacar unha conclusión bastante doada de que Alfredo Brañas foi un precursor, como ben dixo Xan Fraga, de todo este diario a través das súas obras poéticas e tamén do texto que sintetiza moi ben toda a súa maneira de pensar o territorio galego e, sobre todo, a financiación galega. Ahora que tanto se fala de financiación, pois, se seguiran os exemplos de Alfredo Brañas, Galicia, sin dúbida, tería moita máis capacidade económica para desenvolver un proxecto no que seríamos donos dos nosos cartos, que é algo fundamental para o desenvolvemento do país. Estades no Instituto Alfredo Brañas, eu cando o sintetizo digo que eu teño destino no Brañas. Ahora xa hai moitos que empezades a decir, non, eu teño no Alfredo. Bueno, a palabra Brañas en Carballo ten un significado especial. Alfredos hai máis, pero Brañas temos o que naceu aquí en esta casa, o que lle dá nome ás rúas de Carballo, que lle dá nome ao Instituto de Carballo, e que foi unha persoa tremendamente admirada por moitos, antes xa decía, por moitos incluso de outros espacios xeográficos. Por exemplo, en Cataluña foi un dos pioneiros, e as súas teorías económicas e as súas teorías sobre a organización política, pois despois foron seguidas polo que finalmente derivou no nacionalismo catalán. Por lo tanto, non esquezamos a memoria dos mártires, non esquezamos a memoria de Brañas, sigamos o seu exemplo, e desde logo con Brañas teríamos unha guía para que todos nós tivéramos máis capacidade para seguir facendo moitas máis cousas. Antes empezou Xan contextualizando o Carballo de aqueles momentos do nacemento de Brañas aquí. É verdade, agora xa estamos por riba dos 32.000 habitantes, donde o casco urbano por primeira vez no ano 96 tuvo máis habitantes que as parroquias, no ano 96, e daquela éramos 13.000 e algo. Ora xa no casco urbano xa andamos polos 21.000 habitantes. Isto xa ten unha dimensión importante, e o que é fundamental, que as persoas que aquí decidichedes vivir, que aquí estades vivindo, que aquí estades estudiando, nunca esquezamos que nos aportou tanto para ser hoxe como somos. Por lo tanto, gracias pola celebración. Son 125 anos que xa levan percorrido, e esperemos que ese desexo de
de Xan que este panteón de galegos ilustres siga iluminando o ideario de todas as persoas que ali nos representan de maneira tan especial como galegos e galegas que somos.